Bahamonde, Lamas e Romero. No, a ver, enganastes, vos, de verdad, non me toca. Parece un pouco así obvio, pero devo admitir que en absoluto esperaba isto. Os meus compañeros tampouco, porque xa nin viñeron 3 anos e dixeron, non hai nada que facer, e nin siquiera viñeron este ano por cuestións, un de saúde e outro de traballo, todo hai que decilo, e devo admitir de verdad que non esperaba isto en absoluto, non sabía que iba a decir que obviamente son un admirador absoluto dos abaixo, de Caramuxo e de todos vos que vos dedicades á música, a maioría e casi únicamente por amor, e no noso caso, pois nada, intentamos facer o que moi ben explicou o primeiro dos gañadores, que humildemente e con mellor que sabemos facer, compartir un pouquiño de felicidade e que estar aí sentado e escoitar a música faga sentirse un pouco mellor e afrontar a vida un pouquinho mellor. Nada máis, de verdad, moitísimas gracias e disfrutade da noite. Gracias.